Moi bo día a todos e a todas, eu son Laura Alejandro González e un ano máis estamos con vos en Museo en Movemento. Este ano imos falar da historia da moda a través dos cadros e de diferentes esculturas que forman parte da colección do Museo de Belas Artes da Coruña. Como non podemos estar presencialmente con vos, imos ver a través deste vídeo o que vos ides a topar nos diferentes materiais que vos imos facer chegar, entre eles o caderno didáctico e despois o taller que ides facer para rematar esta actividade. Cando abrades o caderno didáctico, o primeiro que vos ides a topar é unha introducción sobre a historia da moda, que é a moda no seu orixe, que tipo de peles e de materiais empregaban para poder abrigarse, principalmente a función era abrigarse do frío, era simplemente para eso, e despois comezaremos xa a ver diferentes funcións da moda. Por un lado, veremos como a moda sirve para recoñecer a época a que pertencen diferentes personaxes, veremos tamén como vai a indicar a posición social de cada unha desas persoas e incluso as labores ás que se dedican, e tamén, por último, imos ver un apartado dedicado á indumentaria popular, especialmente no caso do traxe tradicional galego. O primeiro cadro que ides ver é o que temos aquí detrás de nós, que é os xogadores de cartas de Theodore Rombouts. Comezamos falando no século XVII. Nesta primeira peza, na que vedes que están a facer unha partida de cartas, os personaxes que máis nos chaman a atención en canto a súa vestimenta son as dúas mulleres e eses dous homes que son dous soldados. No caso das mulleres, podedes ver como chama a atención eses grandes escotes que presentan na parte superior, non? Con esas camisas, e tamén, sobre todo, vedes o turbante que leva unha delas, que é esa influencia asiática que aparece a partir do século XVII. Vedes tamén como levan diferentes xoias para adornar esas vestimentas. Pero os máis destacados neste cadro son, como dicíamos, os dous soldados. Por un lado, o que temos á dereita, que leva o cinto para guardar a espada, ese sombreiro de plumas tipo mosqueteiro, e ao outro lado aparece un traxe característico deste momento, que é o uniforme que lle chamamos de mangas acoiteladas. Vedes como ten como unha decoración, como se estivera rasgado, e iso procede do século XVI, se ponse de moda en España a través da chegada de Carlos I, de Carlos V de Alemanha, co seu exército alemán tamén. Esta vestimenta, por un lado, nos sirve para recoñecer a que se dedican cada unha destes personaxes, como vedes eses dous soldados, pero tamén un pouco esa posición social, a que clase poden pertencer eses personaxes. Logo de ver como a arte é un reflexo da época na que nos atopamos e que podemos recoñecela a través da moda que levan cada un dos personaxes dos cadros, imos pasar a ver como tamén son unha forma de expresión da posición social deses personaxes. Co paso do tempo, a roupa é un vehículo, unha forma ca que se podía demostrar poder e riqueza. E iso, sobre todo, van a empregar os reis, as raíñas e diferentes membros da nobreza que ides ver nas seguintes páxinas do voso caderno e que imos comentar tamén agora. O primeiro exemplo que vos atopades é o retrato da raíña Margarita de Austria, que foi raíña de España e que leva unha das vestimentas máis características desa época durante o século XVI. No século XVI aparecen as lechuguillas, que é ese gran pescozo que leva na parte superior do vestido e que se facían con puntillas e finalmente con encaixe. Na época na que foi raíña Margarita de Austria, no século XVII, vedes como esas lechuguillas son cada vez máis grandes e incluso van a crecer aínda máis, ata proporcións desmesuradas. As mulleres levan eses pesados vestidos formados por varias partes, nas que destacan, entre outras cousas, o cartón de peito, que é esa peza que lle fai unha forma tan plana na parte dianteira, e tamén era moi destacada o guardainfante e o verdugado, que eran unhas estructuras, uns armazóns de bimbio ou de metal, para poder darlle esa forma ás saias, para que contrastaran con esa parte superior.
Logo, podedes ver como a finais do século XVII esas lechuguillas cambian e se sustitúen por os pescozos caídos, como podedes ver na indumentaria que leva Carlos I de Inglaterra no seu triple retrato. En canto aos traxes femininos, vedes como cada vez máis os escotes aparecen adornados con encaixes e tamén con numerosas xoias para poder seguir demostrando esa riqueza. É unha forma de demostrar o poder e son sempre representacións moi ostentosas. Dende finais do século XVII, as tropas utilizan diferentes uniformes que van tamén estar influenciados polas modas da época. Un exemplo disto é o retrato do Duque de Parma, que leva unha casaca, unha chaqueta de 3/4 de longo, na que, ademais, podedes ver que está moi elaborada, con diferentes encaixes, con luvas e perruca empolvada, para poder seguir a moda do momento, aínda que se trate dun uniforme militar. Cando se produce a Revolución Francesa, se produce tamén un cambio na indumentaria. Nestes momentos, desexan plasmar a antigüedade clásica a través do vestiario e por iso aparecen vestidos como os que podemos ver no grabado de Goya e tamén nesa pequena miniatura, como son os vestidos de estilo imperio. Son moito máis lixeiros que os que víamos antes en retratos como o de Margarita e son de teas de algodón, de batista ou de muselina. Son moito máis lixeiros, como dicía, e tamén moito máis sinxelos e non tan pesados para que os poidan levar as mulleres. Xa estivemos vendo tamén nalgúns dos retratos anteriores que moitas mulleres levan na súa man un abanico. E o abanico, originario de Oriente, foi un complemento moi importante na moda desta época, sobre todo a partir dos séculos XVIII e XIX. Podedes ver tamén como os abanicos eran unha peza onde os deseños artísticos eran cada vez máis elaborados. Vedes aí diferentes exemplos como o abanico de Mil Caras e o abanico de Luís XVI, e son estilos característicos para representar diferentes esceas e diferentes personaxes que a súa vez aparecen tamén vestidos ca moda da época. No século XIX prodúcese un novo cambio. Un cambio social e económico que tamén vai afectar a arte e, por suposto, a vestimenta. A nova burguesía vai ser agora o que ten o poder dominante para poder encargar arte e tamén van a querer demostrar ese poder e ese prestixio social a través dos seus retratos. Os homes, como don Vicente Alsina, que podedes ver no retrato de Antonio María Esquivel, van vestir seguindo unha estética clara, como é o do dandy. Buscan esa imaxe sobria e para iso aparecen vestidos con chaquetas entalladas, pode ser un frac ou unha levita, e adornan o seu pescozo con diferentes tipos de gravatas e de lazadas. En canto ás mulleres, na que podedes ver o exemplo de Carmen Moscoso de Altamira no retrato de Dionisio Fierros, van a aparecer con vestidos de sociedade. Estes son vestidos que teñen normalmente un gran escote, con moito protagonismo nas mangas. Van a empregar tamén numerosas xoias e nesta época é habitual ter o pelo recollido. É unha forma de marcar e de mostrar a posición social destas mulleres, non a través de esa palidez extrema que nos deixa ver que son mulleres que non traballan, que están habitualmente na casa con esa ociosidade característica da burguesía. Por outro lado, nesta época tamén temos as clases non tan acomodadas. Son as familias traballadoras, como a que vemos no cadro O Consello do Pai, de Plácido Francés. Nesta peza podemos ver en primeiro plano unha familia, onde o pai, posiblemente un albanel, o cal podemos recoñecer polas ferramentas que ten xunto ao seu pé dereito, aparece dándolle un consello ás súas fillas. Estes tres personaxes aparecen vestidos con roupas moi humildes, podemos ver como están sucias, gastadas e incluso rotas por algunhas partes, e ao fondo da imaxe contrasta a vestimenta que leva ese home, do que podemos decir que é dunha clase social adiñeirada, xa que aparece unha vez máis con esa levita, que víamos tamén no cadro de Vicente Alsina, e leva ademais ese sombreiro, ese chapeu de copa,
os guantes na man e o bastón. A levita, polo tanto, é a peza masculina máis utilizada durante o século XIX. Neste momento saltamos xa ao século XX e a década dos anos 20, ademais, foi unha época de cambio fundamental para todos os aspectos culturais e que, por suposto, repercutiu con forza tamén na moda. Neste momento, lévanse vestidos rectos, con amplos escotes, suxeitos moitas veces só con tirantes, e as mozas levaban ese cabelo curto, capel bastante palidecida, o cal facían con pós de talco, e pintaban os beizos de cor vermella e os ollos de sombras escuras. Vedes aí dous exemplos, como é a Dama do Papagallo de Xesús Corredoira, onde ademais nos mostra esa muller da burguesía americana, e xunto a ela aparece tamén o retrato de Herminia Borrell, unha muller natural de Camariñas que viviu na Coruña e que foi unha das mulleres máis adiantadas ao seu tempo. Por último, chegamos ao apartado da indumentaria popular. A indumentaria popular é unha forma de identificar un lugar en concreto, mas tamén de ver como a moda é capaz de adaptarse ao medio e de adaptarse ás diferentes labores e funcións que precisamos dela. Un bo exemplo é O Boieiro Castelán, de Joaquín Sorolla, de 1913, esta peza, na que aparece retratado un home que é o encargado de acompañar os bois para poder portar diferentes mercancías. Polo chapeu e a capa que viste este personaxe, sabemos que se trata dun home da zona de Castela e León, probablemente ademais da provincia de Ávila. Como a moda se adapta ao medio e ás necesidades, podémolo ver tamén a través da peza da vida mariñeira das Rías Baixas de Carlos Sobrino, onde aparecen diferentes personaxes vestidos con indumentarias empregadas na sociedade galega para facer as faenas do mar e tamén as faenas do campo. E ao entrar xa neste momento da vestimenta na indumentaria popular galega, un apartado fundamental é o traxe tradicional galego. Do traxe tradicional galego, no Museo de Belas Artes temos moitas obras que permiten coñecelo de cerca, especialmente a través das pezas de Fernando Álvarez de Sotomayor e de esculturas como Filliña de Francisco Asorei. Neste tipo de obras podemos ver como as mulleres principalmente levan un pano na cabeza, que é unha prenda que pode ter diferentes variantes segundo o seu uso. No exemplo de San Xan de Xornes, a muller leva un pano de 1000 cores na parte dianteira, sen embargo leva outro na cabeza xa de tons máis escuros, marcando a sobriedade necesaria para formar parte dunha cerimonia relixiosa, como nese caso unha misa. Sen embargo, eses panos de 1000 cores tamén se poden empregar noutro tipo de cerimonias máis festivas, aínda que tamén relixiosas, como eran as bodas. Diso temos un bo exemplo no estudo para a comida de boda en Bergantiños, de Fernando Álvarez de Sotomayor tamén, onde a moza leva un pano rameado, común en moitas partes de Europa, e que chega á actualidade incluso en países como Polonia, Rusia ou Ucrania. Ese tipo de pano rameado está presente tamén na escultura Filliña de Francisco Asorei. É unha moza que aparece facendo unha ofrenda. Podemos recoñecer tamén que leva eses xarróns de 5 dedos propios da cerámica de Sargadelos, co cal tamén tradicionalmente galegos, e tamén leva a saia, o refaixo ou o mandil e, por suposto, os zocos, ese calzado característico en forma de bota que podían ser de madeira ou de pel e que moitas veces tinguían de negro para poder facelos pasar por zapatos. É unha forma de empregar o mesmo calzado en diferentes situacións. Por último, nas prendas masculinas, a través do gaiteiro Farruco de Montrobe e o tamborileiro que o acompaña, podemos ver as diferentes pezas fundamentais do traxe tradicional galego. En primeiro lugar, atopamos a monteira, que é esa variante do chapeu masculino, que podía estar feito de pano e que moitas veces estaba decorada. En función da zona, podía ter unha decoración ou outra. Levan tamén a chaqueta e a almilla, ou é unha chaqueta algo máis longa. O tamborileiro leva esa faixa de cor rosada tirando a vermello, e debaixo ambos levan os calzóns, que son as pezas que cobren o abdome inferior e as pernas, e despois as cirolas,
e as polainas, que xa son a especie de calcetíns, poderíamos dicir, que cobren o pé e a perna ata os nocellos. Por último, unha vez que vemos toda esta sucesión da evolución da historia da moda, das diferentes pezas tradicionais e de como van a reflexar esa época e esa posición social, chega o momento do taller, no que podedes ser vós os que deseñedes diferentes vestimentas para cada un dos personaxes que ides ver. Entre os materiais que ides ter en cada unha das vosas caixas, veredes en primeiro lugar o cuadernillo didáctico, no que imos ver todos os exemplos que estivemos comentando ata o de agora, comezando con eses xogadores de cartas que vos dicía, e despois teredes tamén ese material para o taller. Entre o material para o taller veredes diferentes láminas como esta, na que teredes esas mariquitas que teredes que recortar para poder ter cada unha delas individualmente. Vedes como en cada unha delas atopamos esas mariquitas. En canto aos deseños, temos 3 modelos diferentes. Estes modelos parten de diferentes obras que forman parte da colección do museo. O modelo para a mariquita número 1 procede da peza Estudo para a Romaría de Fernando Álvarez de Sotomayor. A mariquita número 2 é un deseño inspirado no retrato de Mariana de Austria. E por último, o deseño número 3 é unha peza que parte desta obra de Eugenio Granel. Unha vez que tedes cada unha desas mariquitas, teredes que darlles cor con diferentes rotuladores que tamén vos imos mandar, e despois hai que recortar cada unha das pezas para poder así vestir a cada unha desas mariquitas. Esperamos que nos fagades chegar o vosso resultado a través de fotos e, sobre todo, que o desfrutedes. Ben, pois isto é todo para este ano, para Museo en Movemento. Moitas gracias por participar, esperamos que o desfrutedes ao máximo, aínda que non podemos estar todos xuntos, que era o que nos gustaría. E ata o ano que ven. Moitas gracias.